Mamparas Rías Baixas patrocinan este programa. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Colabora Ditocar, reparación e mantemento do automóvil. Profesionais ao seu servizo. Cafetería Snack Limón, almorzos, pizzas, pratos combinados e hamburguesas. Bou Portas, especialistas en venda e instalación de portas automáticas, automatismos e aspiración centralizada. Lavado y Santorum, dedicámonos e especializámonos na limpeza profesional e coidado do automóvil. Panadería A Praza, pan feito en forno de leña, coa tradición do pan de toda a vida. Tamén bollería e pastelería. Frutería Isabel, cada día as froitas e verduras máis frescas recén collidas da horta. Desfruta da fruta. Cafetería Vista Real, bo ambiente, bos bocatas e boa atención. Vista Real, o teu local de moda. Agrogrande, máis de 25 anos de experiencia, especialidade en plantas da horta e todo pro campo. Todo o mundo trata de realizar algo grande, pero a vida componse de pequenos detalles. Cristalería e Lápidas Villanueva. Vilanova Centro, as túas compras a man. E Concello de Vilanova. Cando iba atacada, levaba toda, non rompía nada. Nunca faltou que dixinter. Bueno, que? A ver, corazón, que pálido estás. Estás moi pálido, meu filliño, este que me marchaches, sabe? Mira, xa cobraches? Xa cobraches? Eu non. Non, quen vai cobrar? Eu logo. Oh, a viuda. Hostia. Chegada aí! Ya no tengo lágrimas. Al cielo Espíritu Santo, Santísimo el cielo, en más de Dios. Para quitarme a flor. Estrada, tres, Arriba! dos, tres. ¡Ahora!
que ser. Levade, Monterrade, mo ben enterradinho. ¡Vamos! Vamos. Uns táchanos de papán, pero outros din que é máis listo que o propio Valle Inclán. Morreu Anxelo, morreu Anxelo, vaya por Dios, quedoulle un fillo, quedoulle un fillo, quedoulle un fillo como un reno. O lugar de nacemento din algúns que é un segredo, pero tamén hai quen di que pode ser entremoedo. Conta algún erudito que fixo a primeira comunión,
todos os datos apuntan á parroquia de Ballón. Da súa adolescencia sábese case nada sobre ele. Ainda que hai quen di que fixo das súas en San Miguel. Non sabemos se casou ou se era solteiro. Pero dixo Mundalí que sei que casou un caleiro. Diz que tiene un fillo que xa deixou de ser rapaz. Algunhas mozas contan que vive na parroquia de András. Diz que calzaba a tipo unha boa ferramenta ou falo. E que incluso superaba a do alcalde Gonzalo. Tanto difícil que saíra da súa cova, pero cando o facía era o terror de Vilanova. Está morto ou vivo, ese é un gran misterio. O que si todos sabemos é que non está en ningún cementerio. Pero hasta aquí a resumida historia deste home tan amador, que vai pasar a historia por ser un follador vividor. Colabora Ditocar, reparación e mantemento do automóvil, profesionais ao seu servizo. Cafetería Snack Limón, almorzos, pizzas, pratos combinados e hamburguesas. Bou Portas, especialistas en venda e instalación de portas automáticas, automatismos e aspiración centralizada. Lavado y Santorum, dedicámonos e especializámonos na limpeza profesional e coidado do automóvil. Panadería A Praza, pan feito en forno de leña, coa tradición do pan de toda a vida, tamén bollería e pastelería. Frutería Isabel, cada día as froitas e verduras máis frescas recén collidas da horta. Desfruta da fruta. Cafetería Vista Real, bo ambiente, bos bocatas e boa atención. Vista Real, o teu local de moda.
Agrogrande, máis de 25 anos de experiencia, especialidade en plantas da horta e todo pro campo. Todo mundo trata de realizar algo grande, pero a vida compónse de pequenos detalles. Cristalería e Lápidas Villanueva. Vilanova Centro, as túas compras a man. E Concello de Vilanova. Mamparas Rías Baixas patrocinan este programa. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiaronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño.